unha vez que botaches os teus restos, o que tes que facer é cubrir con estructurante, que non é máis que madeira triturada dos parques e xardíns do teu concello. Como vedes, nos centros de compostaxe hai estos caixóns ou pode haber sacos onde tedes a disposición este material. O que teríades que facer sería coller máis ou menos a mesma cantidade do que botáchedes e tapar estes residuos. E isto sería todo.